Como se chama? Pues me chamo Maximino Torreira Cibes. Nací na parroquia de San Juan de la Riva. Casei-me para aqui, para esta aldea. E aqui estuve, pues, desde o ano que me casei, 1946, me vim aqui hasta hoje que estamos aqui, pues. Empezamos como diciendo que en certas épocas había rapaces que iban ás escuelas e as escuelas eran sempre un señor, un aficionado que sabía un pouquinho máis que os outros, que daba escuela aos rapaces que según iban crecendo. Eran fulanos que, naturalmente, como tampouco eles eran maestros titulados, pois había rapaces, había diferentes trato de uns para os outros, porque os que sabían máis parece que eran un pouco máis apreciados por esos señores que educaban que os que non aprendían con a mesma facilidade que os outros. E había veces que chegaban a sufrir consecuencias dos golpes que o maestro lles propinaba aos rapaces. E, pois claro, había uns que, pois, non dicían nada no respecto na familia, non dicían a súa nai nin a seu pai o que lhe pasaba e o que sufrían na escuela, que non tiñan medo tamén, que lles eran, bueno, pois entón pega máis, porque ten que aprender iso, bueno, como máis que os outros. Pois aquí había dous señores que se dedicaban dicindo das escuelas aos rapaces, e os dous eran da familia do outro, e cando unha época de un, pois saliu-se máis que era maiorinho e puxo a escuela aos outros rapaces. Cando el deixou da escola, seguiu o outro que era pariente del, que era ese tal que veu de Buenos Aires, que nacera lá, non era máis seu pai, e os seus pais viñeron de Buenos Aires e ele veu con eles para aquí cando tiña máis ou menos 14 ou 15 anos. Ele tamén ensinou así aos outros rapaces de por aquí. E naturalmente era un home que lles exigía cousas aos rapaces, que tanto por ter as mans sucias como por cousas que eles facían cando salían da escuela, pois que se peleaban uns cos outros. Viñan os que habían perdido a lucha, pois queixábanse. Entonces o maestro, que facía de maestro, usaba a regla, o pavo, claro, provocaba heridas incluso nas mans, nos dedos, porque puña a man aí e depois pau na man, e así. E había rapaces que hasta non podían nin partir o pan, porque tiñan os dedos amasados da regla do maestro, pero non lle dicían a seus pais porque tiñan medo que depois o ambiente tocara máis ainda. Era así. Esta cousa, pois, non era só a consecuencia de un señor que facía de profesor sin selo, senón que tamén era a conveniencia dos pais de familia de mandar os fillos
facer certos traballos, porque a Escola Nacional facíase en certos horarios que non agradaban aos pais da familia, por causa do horario dos rapaces que tiñan que traballar. Os rapaces que tiñan que ir coas vacas, outros que tiñan que ir con aquelo, outros que tiñan que axudar a chamar as vacas no traballo á familia. Entonces eses señores que se dedicaban a maestros, pois facían a escola sempre en horario que os vellos descansaban, os maiores descansaban un pouco, ou se descansaba naquele tempo. Nessa hora os nenos, os rapaces iban á escola, habendo unha escola nacional na parroquia de Corneira, como había en todas as parroquias, cuyo maestro era de Ceilán. Eu creo que existe familias deles que nunca a xente, porque non era só nesta aldea, en toda a parroquia. Os rapaces, en vez de ir ás 10 da mañán para a escuela ou ás 9, pois iban ás 12 do día, porque era a hora que descansaban os maiores na cosa. E esas cousas, pois non... E a ese mestre pagaban os pais? Claro, pagando unha cuenta, pois, quizá máis accesible que... máis accesible non, porque eu, por exemplo, na miña época, eu fui á escuela nacional e nós non pagábamos nada na escuela, nin pagábamos libros, nin pagábamos cousa ninguna, nada deso. Ben que podíamos dicir que tampouco non temos certos certificados que teñen os rapaces agora por esas graduados escolares e esas cousas. Nós non temos, por exemplo, nós non temos nada deso, porque nese tempo non había nada deso. A que escola foi usted? Arriba? Sí, eu fiz unha escola na Carballeira, na Carballeira, con unha profesora que era de Santiago. A primeira profesora foi doña Inés Corral Mariño. A segunda foi Ofelia Cardesos Ramos, que era da Baña, da Casa dos Cardesos da Baña. E así. É que lle preguntou a primeira vez que ainda non iba á escola, con 7 ou 8 anos. Claro, eran dúas maestras, unha sería compañeira, pois, iban ali á casa dunha familia e vironme así na casa da familia. Eu aparecei así para o lado e disse, ven cá, como te chamas? Eu disse, como me chamaba? Me disse, por que non vas á escola? Disse, porque non sei ler. Claro, porque non sei ler. Era así. E a súa mestra era boa? Era unha boa mestra? Era boa maestra, era boa maestra. Esa Corral Mariño, si, esa señora, a primeira que eu tive, era unha señora moi correcta, moi... O sea, el non viviu esas agresións, esas das que nós estamos falando aquí, porque era unha profesora daqueles tempos, pero unha profesora formada. Mentes que estes non eran. Eu nunca fui así á escola de aficionados. Fui moi pouco tempo á escola, porque naquele tempo, pois, logo despois estallou a guerra civil. Había que usar as vacas como a todos, había que ir con os rapaces, había que tiñan que ir buscar vacas, unhas veces con alas presas, outras veces botábamos para as fincas e andábamos, era así o traballo dos rapazes. Cando chegaba a milleira, pois había que chamar as vacas. Un araba co arado, andaba do atrás do arado, e o rapaz era o que chamaba as vacas. Entonces, nesa hora, como non traballaba a milleira, a xente non andaba, que era hora de comer outros de almorzar, pero descansaban un pouco polo calor, e era cando eses outros facían as escuelas nese horario que a xente non traballaba. Na miña... Si notou algún cambio antes e despois da guerra na escola? Non, despois da guerra non, eu despois da guerra non fui á escola máis nunca. Pois nós íbamos á escola, pero non despois nós chegábamos aos 14 anos, era moi raro que seguíamos indo á escola, pois.
Había que empezar a traballar Na guerra, os nenos iban á escola? Non, eu non fui máis á escola. No, pero si os nenos, no tempo da Guerra Civil, iban á escola. Si, os pequenos iban... Igual. Iban á escola, xa... E... A verdade era que as escolas eran... Naquela época... Non encontro eu unha base fundamental de que usaban na escola, porque había maestros que facían unha escola parecida como era, pero había outros que usaban a regla, o chamada regla, porque había, bueno, a mí me ten mandado moitas veces con unha cana na man, máis ou menos un pouco máis de medio metro, ir ao mapa. E dices, España es un país, ou sea, bueno, como un beso atrapallado. Dice, España limita al norte con el mar Cantábrico y al sur con el Mediterráneo, y así esas cosas. Entonces había, Andalucía, o Galicia tiene 4 provincias, Coruña, señaladas coa carrera, dice, Coruña, Lugo, Orense, había que nombrarlas todas. Aquel que non sabía nombrar, ao mellor... Estaba yo... Así. Andalucía, 8, así. Cataluña, 4. Pues Barcelona, Tarragona, Lérida y Gerona. Eran cosas así, había que cantarlas, pero señaladas no plano. E aquel que non sabía cantar, pues a mellor quedaba... Dúas horas non, porque xa pouco máis era a escola, pero quedaba, puño 20 minutos ou 30 os brazos abertos e castigados así para o outro día a ver que tuvera máis atención. E leíamos ao ditado non por un libro, a profesora leía por un libro, e os outros íamos polo noso mesmo libro, o ditado. Escribindo, non, nunha libreta escribirías. Resulta que de vivir o ditado, escribir o ditado, había... Preguntaba a un rapaz, o rapaz seguía falando. Sin máis nada, pues dicíalle, a ver, sigue tú, para saber se estaba atento ou non estaba atento. E claro, había sempre esas cosas así. Eran cosas que... Ou ibanche tamén para escribir. ¿Estabas esos nenos separados en clase, todos os estudos? Non, estábamos todos de pé, a maestra tiña unha mesa para ela, pois, e cada vez cousa que un alumno quería falar co maestro, tiña que levantarse e ir a pé dela. Entonces, hasta para facer unha queixa de outro rapaz. Repite a pregunta. E así. Pero estaban nenos por aquí, nenas alá, ou mezclados, niños e niñas? Todos mezclados, pero cada uns nos grupos. Había unhas mesas que habían 5 ou 6 fulanos sentados, e a mesa daba para os mesmos centros. Había outra que chamaban pupitres. Pupitre. Sí, pero vos que tiñas mesas grandes ou mesas de 2? Non, mesas grandes como se foran nun comedor. Corrida, sí. Mesas grandes como se foran comedores, eran os bancos tamén así. Só tiñan asiento, eses que eran os cupites, eses sí, eran para cada dous rapazes, pero non chegaban para todos. Os outros de pé? Non, de pé non, sentados nesas tiñan as mesas así corridas e bancos de madeira. O banco era un respaldo, cada dous rapaces tiñan o mesmo respaldo por detrás, como se foran na misa ou na cousa. Só que as mesas, en vez de serem como se dice planas, eran así un pouco inclinadas, levantadas un pouco de diante, e tiñan os seus sitios para o tinteiro, cada mesa tiña os seus sitios para ter o tinteiro e outras cousas así. Depois debaixo da mesa tiñan, debaixo da mesma mesa,
tiña un sitio así por debaixo e cada rapaz se deixaba as súas cousas ali debaixo, dentro no cupitre, como se chamaba. Pero cando ibas á escuela, as rapazas enseñaban a coser ou a bordar ou algo? Nada. En que anos estamos falando? Que foi No del? A escuela era general para todos. 1930. Cando se explicaba unha cousa era para nenos e nenas e non había diferencia ninguna. E acórdase de cantar na escola, por exemplo? De cantar. Canción. Sí, cantaban un hino ou algunha cousa desas así, cando empezaron antes da guerra empezaron unhas campañas de cantar así, como o hino da Falange, como outras cousas así. Usted podía nos cantar un pouquinho? O Canal Sol. Sí. Sí, podenos cantar un pouquinho Canal Sol? Destas cousas non me acordo, xa non me acordo deso. Mellor non acordar. Logo o mestre que estaba ali falaba castelán, verdad? O seu? Sí, os maestros falaban sempre castellano. E tamén nos exigían os rapaces, cada vez que se te dirigires a maestro, tiña que falar en castellano. Que lle dicían cando chegaban? Como sabíamos, claro. Que lle dicían ao chegar á clase? Dicíanlle buenos días? Buenos días, ¿cómo está usted? Buenos días, ¿cómo está usted? Bien, ¿y tú? Respondían a la maestra. E ao marchar, que lle dicían? Ao marchar? Ao marchar, pois, cando nos deixaron... Non me acordo moito, sabe? Usted lo pase bien? Non. Eu creo que non decíamos nada porque rezaban o seu rosario para salir e ao rezar o rosario marchaba escaleiras abaixo e cada un salía correndo como podía e así. E os nenos marchaban andando a... Sí, claro. Andando. De feito, nós íbamos polo monte, Nós íbamos por un carreiriño destes da pé, era todo monte, desde que salíamos daqui, desta casa, hasta donde era a escola íbamos todo polo monte. El, por exemplo, tiña a cerca. Claro. Pero non. Va a ver, eu mentes fun aquí, nesta aldea, sí, porque facían a escola nunha casiña vella que está aí xusto onde está o contenedor da basura. Iso. Naquela non había non tiña moi cerca aí, non... Era moi raro que se oíse unha crítica de dicir ese maestro non vale nada ou esta maestra non sirve ou é boa, o maestro tal sitio é así. Non, a xente non... Os pais de familia dedicábanse pouco por a educación dos fillos. Cando claramente... E que levaban? Que calzado levaban? Non había costumbres, non había esa cosa. Mire, que levabas calzado á escola? Nos pés. O calzado levábamos o que tiñamos de todo o ano. Sí, pero que era? Eran zocos. Zocos. Eran zocos, aquí zocos conocemos todos. Pero, sí. E vostede xa non levaba zocos? Eu andei con zocos, tamén. E despois xa... O que sí me parece é que eu á escola aí nunca levei zocos. Non o teño agora moi claro, pero creo que nunca levei zocos. Pois tería unhas botiñas de goma ou tería algo porque non levei zocos. Pero aquí sí andaba. Pois nós levábamos os zocos todos cheos de brochas polo fondo, forrados para que duraran máis tempo. Era así. E para a chuvia? Para a chuvia, cando escapara como se podía. E se non levabas dun saco, dun saco feito así, un caparucho? Bueno, cada un escusaba, se facías dun saco... Un saco destes que hai de esparto. Un saco de esparto. Metían unha esquina dentro da outra e metían así que foron capuchas. Moitos levaban ese caparucho. E había que... Eu tiña paraguas, eu só levaba paraguas. O paraguas daquele era para os ricos, non era para a xente...
E se chovía e chegaba mollado e salía iba frío, non? Calefacción non había. No. Ali non había un lugar onde fixaran lume ou non? No. Non. Para os rapaces non, eles farían lume Na vivienda. Exactamente, pero para os rapaces non había. E a maestra relacionábase coa xente da aldea ou non? A maestra ali na riba? A maestra que usted tiña na riba relacionábase así ca xente cas familias, pero con algunhas contadas. Con algunhas, claro. Vivía ali, non? Ela. Sí, porque Claro. el vivía ali, sí. Solo se relacionábanse día dunha romería, por exemplo. A maestra puña unha hora para os rapaces irem á romería pola tarde, ela levaba o grupo dos rapaces hasta a romería, ela era a directora do grupo. E despois, de certa hora, ela desfacíase daquela, que cada rapaz animaba a súa familia como podían. E así. Que é o que máis lle gustaba da escola? Que é o que máis lle gustou da escola? Aprender a ler? Que foi o que máis lle gustou de ir á escola? Bueno, eu da escola teño moi pouco que contar, porque eu fui moi pouco tempo á escola. Pero gustaballe? Gustaba, eu me gustaba ser o primeiro, me gustaría ser o primeiro sempre. Porque por acaso tuve unha época que cheguei a ser o alumno número un da escola. E unha muller que había aí que xa morreu, en Corneira, era a única, o número 1 das rapazas, a oveia de Corneira. Fui á escola tamén. Era lista, moi lista tamén esa rapaza. E cada vez que maestra ou iba a facer a comida ou iba a facer alguna cousa, ou sea, lá cousas dela, deixaba a ela encargada das rapazas e deixaba a mí encargada dos rapazas. Pero ela quería mandar máis que eu, e era mandona. E era así. E que facían? Apuntaban? Se falaba alguén, apuntaban? No encerado? Apuntaban quen se portaba mal ou non? O que se portara mal, que facías? Apuntábalo no encerado? No encerado. Sigue sendo igual? Sí. En algunhas cousas sí. En algunhas cousas sí. Que pouco cambiar. Non, había rapaces que tiñan un certo privilegio, uns máis que outros. Sabían máis mesmo, non hai dúda que sabían máis mesmo. Eu conocí algúns rapaces que ao mellor, cando eran maiores, non aparentaban que sabían máis que os outros cando eran pequenos, pero a verdad que ser eran. Había ese Carrén da Triga de arriba, fillo de María de Triga, pois era un rapaz que foi sempre pequeno, despois de vello pasoulle como tomou a moitos, como a Maradona, por exemplo. E así, pero de pequeno sabía quedaba na cabeza todo o que se lle explicaba. E vostede, se puidera, que lle gustaría estudiar? Se puidera estudiar, que lle gustaría? Bueno, uns rapaces hasta certo punto non pensamos ben o que queremos, a verdade é clara. Eu se me preguntamos que querería ser, pois diría con toda a forma, eu estudaría para médico. Eu estudaría para médico. Pero non había recursos, e non había recursos, había que dar... Que fixo vostede? De que traballou? Aquí no campo? Traballou, tivo animales? Traballou na labranza? Traballei sempre na labranza, porque hasta que salín daqui, hasta que salín de España, pois que emigrei, despois non. Eu cheguei a utilizar carnet de identidade profesional, cheguei a utilizar
conveniencia, porque ter un carpinteiro apuntarse, como dice, que oficio tiene, dice carpintero ou labrador, eu quería ser carpinteiro, mas ben, a gusto que é eso, que é labrador, e a verdade que nos favorecía ser carpinteiro. Eu teño traballado de carpinteiro sin nunca haber sido carpinteiro. Si, era un aficionado á carpintería. Outra cousa, toda a miña vida, eso pero aprendiendo de que me levanta a cabeza, porque eu tive tres hermanos maiores que eu, e todos eles facían zocos de madeira, facían para a xente. E eu veu a guerra, eles foron para a guerra e eu quedei nunha casa, substituindo a plaza deles. Facía zocos para todos. Cheguei a facer zocos e pasaban por feitos na fábrica de Negreira e eran feitos por mí. Caramba. Mandábanse facer os cortes dos zocos a Paquita da fogueteira de Negreira, e eu facía a madeira, pintava-os tan ben pintados que pasaban por feitos na fábrica, impermeables, feitos todos picadinhos alrededor de os zapatos. Bueno, e despois emigrou, fui a Brasil, e ali fixose zapateiro profesional. Fui para Brasil, en Brasil, pois metíme de zapateiro, nunha zapatería sobre medida. Caramba. Foi un puro anuncio de periódico. Incluso decía o anuncio, quen non estuer quen non estuvera responsable do que iba a facer, que non aparecese. Eu aparecín. Vin, Elia, dice, señor, dice, aquí se necesita un empleado. Dice, mirou así para mí, mirou, me dimos de arriba abaixo, dice, sí, se necesita. Dice, usted é zapateiro? Dice, pues sí. Pero xa estaba outro traballando, outro estaba tratando primeiro que eu. E dice, pues, veña usted máis tarde, ou veña mañán, que agora estou falando con este señor. Bueno, eu fui máis tarde. E vai, díxome o que era que eu sabía facer. E a verdade sabía facer, o que eu sabía facer para ali non me valía nada. E cantos anos pasou alá? Pero nada. 8 anos. Cheguei ali e díxeme, ele dice, usted ten ferramenta? Dice, non. Dice, bueno, ferramenta, eu teño ferramenta aquí para facer a prueba. Vamos, puxemos un figurino na frente e mandoume facer o traballo coas instruccións como estaban bem datadas, tanto de tanto de tacón, tanto de... E mandoume facer uns zapatos de cocodrilo abertos con unhas plantas formas diante aquí da palma, e outra con un pacoño máis alto, e facer os zapatos. E mire, cando chegou ali a Brasil, que estuvo en Río ou en Sao Paulo? Estuvo en Río. Estuvo en Río sempre. En Río. Precisou de ler, precisou de saber algo, non? Necesitaba, non? Para defenderse. Algo do que aprendera na escola. Necesitou algo do que aprendiu na escola cando chegou ali? Do que aprendi na escola non me valeu para nada daquilo, nomás con que sabía ler a lectura. Despois eu fui unhas cuantas semanas á escola de noite. Ali? Que eu tiña un hermano ali que xa estaba ali, que levaba ali xa 10 ou tantos anos. Entón eu fui á escola unhas cuantas semanas de noite para aprender a ler o portugués. E, bueno, douse-me ben lelo porque despois eu xa, ao pouco tempo, xa ninguén notaba se eu era español ni se era portugués. Moi ben. E así. E ten habido clientes e atender as clientes cando non estaba o patrón, mentre o patrón iba a facer unhas compras ou iban comprar materiales ou... E dixe, se ven alguén, un asemino, aténdeme, faz o favor, aténdeme aquí e tal. Xa o home se me metiu nunha cousa que
o que lle ben as xentes. A xente, pois, casi todas eran mulleres. Que lle ben, empezamos a vivir a cosa empezou a marchar ben. Moi ben. E cheguei a ser contratado para salir dunha casa, recibir unha cantidad de diñeiro para ir para outra. Caramba.